Mas a nossa intervenção de hoje quero que seja para todos. Este é o pleno onde todos os vecinos estamos. Nós, os nossos representantes, xa falamos, xa lhes dixemos o que había do proxecto. Nós non inventamos nada. Está todo escrito. Está escrito nesse proxecto. Solo hai que leelo. Cando falamos de que se fala de 122 km², non é un número que a nos nos subira así porque se nos veu a cabeza. É porque Alberto Lavandeira veu a unha roda de prensa aquí, na que supoño que tamén estaría desvós, porque vos conocedes, e donde él dixo que queria explotar toda a concesión. Non, explorar. Nós defendemos o emprego, defendemos o emprego de todos, o vosso e o nosso. Nós non queremos que ningún traballador de Tirma, de TEM, de Paco Gómez, se quede en paro. Nós defendemos tamén o traballo e o emprego dos veciños de Arinteiro, de Loxo, de Bama, que teñen as explotacións. Nós temos que defender o emprego de todos. Temos que seguir vivindo e convivindo co emprego que temos actualmente e que é que genere máis emprego. O que están intentando estes señores que veñen de fora, porque non son vecinos nosos, esta xente ven de fora, o que están intentando é que nos enfrentemos. E nós podemos seguir convivindo e mantendo cada un o seu traballo sin necesidade de ter unha explotación mineira de cobre a céu aberto. Explotacións galegas pode seguir sendo unha canteira de árboles. Tirma pode seguir sendo o que é. Tem pode seguir sendo o que é. E promocionar e explorar novas vías de traballo. Pero eu tamén quero, e nós queremos, que Arinteiro siga tendo explotacións. E queremos que non lles poñan unha escombreira por un lado e unha balsa de lodos por outro. Porque esa xente non vai poder vivir aí, tranquilamente. Non sabemos como vai a poder vivir aí. Poñedevos tamén no lugar deles. E pensade, se tuvera desa casa donde a ten Suso, donde a ten Eduardo, donde a ten Ricardo, como poderíades vivir aí durante 15 anos? Nos pedimosvos, como veciños e veciñas, que nos comemos todos os días xuntos, vamos á festa xuntos, vamos aos enterros xuntos, e que non ten que solucionar somos nós aquí todos a unha, e non permitir que xente que ven de fora nos quente a cabeza, dicíndonos o que non é certo, dicíndonos, poñéndonos de parapeto aos veciños para que nos enfrentemos. Non podemos entrar nese xogo. Cada un ten que defender o seu posto de traballo. Eu defendo o posto de traballo de todo o mundo. Pero non permito que ninguén me engañe, ninguén me manipule, ni ninguén me diga que isto é a xente de aquí. Isto que están tratando de facer son os que veñen de fora. Isto é o que nós non queremos. Pedimos-vos, por favor, que vayamos todos a unha. Queremos ir todos a unha. Veciños, temos que ir xuntos. Nos defendemos os traballos de Tirma, defendemos os traballos de TEN, defendemos os traballos de Francisco Gómez, defendemos os traballos dos gandeiros, dos agricultores, dos que se dedican ao forestal, de todos. Pero se a mina abre, todos estaremos en risco. Se non, simplemente vos vou a deixar un mensaxe. Pensade un pouquinho. Se abren as cortas mineiras, hai alguén que se crea que ten vai seguir no mismo sitio. Esperando que trasladar.
que vayamos todos a otra. Esto no puede ser, no puede ser un enfrentamiento entre vecinos. Esto tenemos que ir todos a una y no deixar que aquí veña una explotación mineira de cobre a céu aberto. Hay maneras de conseguir o cobre. Que indaguen noutra posibilidade. Facemos un ofrecimento ás empresas que están en ese polígono. Porque hai outras vías de conseguir o cobre. Que utilicen o reciclaxe de todos os aparatos electrónicos. Que utilicen o pacto de necesidade de esa maneira de aliarse con nadie e ao final se vai a quedar con todo. E o sabemos. A opción que ten Atalaya é de quedarse con toda a concesión. Que non vos digan o contrario. Por favor, creédenos. Esta é a chamada que vos facemos e por favor, de verdade, de corazón vos lo digo. Eu son unha veciña de aquí. Outros se cabra, pois non, os que venen a comprar de fora non. Eu defendo os veciños, defendo os traballos dos veciños e defendo o meu patrimonio, que me costou moitos años. Ya oí bastante bien. Sí. Venga, dejad de respetar. Escoitamos a todos, a nós tamén. Que nos escoiten. Porque vos escoitamos.